Buenas tardes, señoras y señores. Muchísimas gracias por su asistencia esta tarde en la que continuamos con la celebración de este ciclo de conferencias sobre la Semana Santa organizado para conmemorar el 75 aniversario de la fundación de la cofradía de Nuestro Padre Jesús con la Cruz a Cuestas. En esta ocasión tenemos la oportunidad de poder escuchar a la persona que ahora mismo está sentada a mi derecha y a la cual, si no todos ustedes, la gran mayoría la conocen perfectamente. Ella es Paula Tilbe Otero, licenciada en Historia del Arte por la Universidad de Santiago, orientándose especialmente al estudio del arte moderno y contemporáneo, y siendo su tema preferido de especialización el estudio del género de los bodegones y floreros. Profesionalmente, a finales del año 1995, después de que uno de sus amigos estuviese durante meses rompiendo la cabeza, se incorporó al equipo de alumnas y alumnos colaboradores del Museo de Pontevedra. Y desde entonces ha tenido la suerte y el privilegio de poder desarrollar toda su carrera profesional vinculada a esta institución. Primero como ayudante del gabinete didáctico, departamento del que asumió su responsabilidad en el año 2012, hasta que en el pasado 2021 pasó a coordinar las áreas de educación y de públicos. A lo largo de su dilatada trayectoria, Paula ha escrito numerosos artículos y ha pronunciado diversas conferencias, en las que principalmente pues, ha presentado temas relativos a la historia del arte, como los años en los que brindó su colaboración a la Agenda Cultural del Faro de Vigo con Introducción a la Crítica. Pero también ha hablado largo y tendido y ha escrito sobre temas relativos a la didáctica y a la didáctica aplicada al Museo de Pontevedra. Hoy viene a hablar con nosotros sobre un tema que promete ser muy interesante. El título ya lo están viendo en la pantalla. La Virgen de la Piedad a través de la colección del Museo de Pontevedra. No sé exactamente lo que nos va a contar. Alguna pequeña idea sí tengo. Pero lo que sí les puedo garantizar es que cuando termine su intervención quedarán contentos y sobradamente satisfechos por sus palabras. Y es algo que les puedo asegurar porque Paula y yo nos conocemos desde hace unos poquitos años, así como unos 32. Nos conocimos estudiando el bachillerato en el Instituto Junquera II y desde entonces nuestros caminos pues, han ido en paralelo. Primero estudiando en el instituto, luego estudiando la carrera de Historia del Arte y, como no, también aquí en el museo, porque ese amigo que tanto le rompió la cabecilla, pues he sido yo, y de lo cual me siento muy satisfecho. No me entretengo más, así que, querida amiga, tienes la palabra. Espero que se me escoite ben. Bueno, boas tardes a todas e a todos. Graciñas, José, en primeira instancia, polas palabras tan bonitas e cariñosas que me dedica. Pero sabedes que, claro, sendo amigo, que vai dicir, non? É como unha boa, unha nai ou un pai que só saben dicir as cousas boas e as malas as calan. Agardo que sí que pasen un momento agradable nesta charla e a ver se cumplo o que José Luis acaba de dicir, non? E consigo que pasedes un rato agradable e que aprendamos un poquinho entre todos algo máis afondando na figura da Virxe da Piedade. Teño tamén que agradecer, evidentemente, a cofradía que José e Javier representan, non? A cofradía de Nuestro Padre Jesús con la Cruz a Cuestas, o Museo de Pontevedra e a Deputación de Pontevedra por acoller estas charlas e tamén, especialmente, a todas e todos os presentes, non? Por estar hoxe aquí. Bueno, como xa di o título da miña intervención, escollín o tema da Virxe da Piedade por dous motivos fundamentais. Primeiro, bueno, José deu unha liberdade de poder escoller un paso profesional no que poder afondar un poquinho na súa xénese e evolución. En ese sentido, dentro desa liberdade, eu sinto unha predilección polo tema mariano e por esa cesión que o fillo fai ante unha nai, non? Como é o caso de Xesús ante María. En un momento tan difícil como foi a morte e que a nai presenciara ese momento, como muller e como nai sinto un especial vínculo, non? Entón, tiña claro que tiña que ir por aí. Por outro lado, como vedes aquí na pantalla, non era un tema alleo no que afondáramos xa desde o museo noutras ocasións. Porque, como estades a ver na pantalla,
Desde o ano 81, o Museo de Pontevedra tenta poñer en valor aquelas obras que se vinculan co ciclo da paixón de Xesús, non? No ano 81, como xa comentaba outro día Mateo Fontán, houve unha exposición moi ambiciosa por parte do museo co director Xosé Filgueira Valverde á fronte da institución que expuso a maior parte das obras que hai no museo vencelladas a todo o ciclo da pasión de Cristo, non? Menos ambicioso, pero con mesmo cariño e espírito, no ano 2012, cando, como comentaba José, tanto eu como Lourdes Parada levábamos a responsabilidade do Departamento de Educación, comentamos co seu director naquel momento, Carlos Bayo, o director do museo, que lle parecía volver a incidir neste vínculo entre a Semana Santa Pontevedresa e as obras que custodiaba o museo, non? Bueno, aceptou de moi bo grado que poderamos facer algo nesa liña, menos ambicioso porque non foi unha exposición, pero sí que foi un grupo de, bueno, unha serie de visitas que, bueno, puñan en valor unha selección daquelas obras que formaran parte daquela mostra, non? E como tivemos un éxito de público, unha boa aceptación, no 2013 volvemos un pouquiño coa mesma idea, pero enfocándonos no tema da Virxe da Piedade. Por qué? Porque no Museo de Pontevedra non só temos varias obras que tratan o tema da piedade de María, senón tamén porque son obras de grande interese. E moitas delas, como veredes ao longo da charla, están vencelladas coa historia de Pontevedra e con algúns dos templos máis importantes da cidade. Entón, nese sentido, pareceu moi interesante retomar a idea e afondar un pouquiño máis do que facíamos naquelas visitas. Bueno, isto, así como un apunte que eu sei que todos os presentes sabedes que a orixe etimolóxica da palabra piedade ven do latín, pietas pietatis, e ven concretamente o que a raíz da palabra pius, que significa devoto, amable, e co sufixo de cualidade, estamos falando dunha cualidade, dunha virtude, se lo levamos ao tema un pouco xa máis religioso, de ter compaixón, de saber dar amor, de ter empatía. E como hoxe en día os diferentes diccionarios, tanto da RA como da RAE, recollen diferentes acepcións da palabra, o que fixen foi recoller termos que se repiten en cada unha desas definicións independentemente do significado, non? Como son dor, compaixón, amor, tenrura, virtude, devoción, fervor, non? Entón, vemos un poquinho que un espectro bastante amplo, bueno, non están todas as palabras, misericordia sería outra das que tamén teríamos que ter en conta. Pero, en realidade, que é a Virxe da Piedade? Iconográficamente falando, tipolóxicamente falando, desde unha perspectiva artística. Pois traigo unha peza que non está no Museo de Pontevedra, xa nos gustaría, pero que penso que é a piedade máis coñecida mundialmente, quizáis a máis fermosa, a que mostra un equilibrio e, ademais, un coprotagonismo moi ben equilibrado entre a nai e o fillo, ata o punto de que o propio artista Miguel Ángel, como queramos dicir, chega a igualar case en idade a nai e o fillo. Hai quen di que o fillo incluso parece maior que a nai, quizás porque aparece barbado. Pero sí que é verdade que esa xuventude que mostra María é unha xuventude ideal, non? Un pouco pues, o que representa en sí mesmo o Renacemento, esa idealización das formas e tamén, neste caso, da alma ou do espírito. E podemos dicir que a piedade resume aos dous protagonistas da escena que poden aparecer acompañados, como veremos, de máis personaxes, pero eles son os esenciais, a nai e o fillo. Normalmente representados dentro do que será unha composición piramidal, con todo o significado que tamén, dende unha perspectiva cristiá, ten ese triángulo, non? Como ese equilibrio, ese símbolo tamén da Trinidade e de Deus, non? Esa composición no que esa pequena cesión que o fillo fai a nai é porque ela está ergueita, está no centro, pero suxeitando o corpo morto do seu fillo querido. E vedes que, ademais, aínda que aquí a figura de Xesús está en oblicuo, realmente moitas veces case coincide tamén co que serían os paus da propia cruz, ela no eixe vertical e o fillo moitas veces colocado de forma transversal. Sabedes que unha peza que está hoxe en día na Basílica de San Pedro do Vaticano, aínda que en orixe estuvo noutra igrexa da cidade do Vaticano, porque foi un encargo que lle fixo o cardenal de San Denis,
que era nese momento, pois, digamos, o embaixador no, na Santa Sede do rei de Francia, a Miguel Anxo, para que coronase a súa tumba, a súa sepultura. De feito, hai unha anécdota que se recolle en todos os manuais de arte, bueno, que tamén se pode ler na Wikipedia, porque é bastante curioso que, xa entrando no plano tamén da anécdota, que é a única obra de Miguel Anxo que aparece firmada con esa banda que cruza o peito da Virxe, é da que él chegou a arrepentirse, quizás porque queda aí un pouco como un pegote, podemos velo así. Pero parece ser que a explicación que se dá é que é unha obra de xuventude, el contaba só con 24 anos, dedicoulle ao redor de 2 anos a perfeccionar nesa señalidade que el tiña a imaxe, pero cando a entregou, houbo quen duvidou que fora obra del, precisamente pola xuventude que tiña o artista. Entón, parece que nunha rabieta, nun ataque un pouco de furia para reivindicar a obra, e cando talla posteriori xa entregada, pois, esa banda. Bueno, pero non sempre a imaxe da piedade foi así, ou en que momento, mellor dito, podemos dicir que se consolida como tal. Realmente, aquí en España, o momento de eclosión vai a ser fundamentalmente no século XIV, pero xa antes en países europeos como Francia, Italia ou Alemaña atopamos piedades tale como a concebimos actualmente. Sen embargo, as súas orixes temos que miralas moito máis atrás, máis na literatura mística e, sobre todo, tamén na zona do que sería o Imperio Bizantino, o que sería o Bizancio Cristiano, é dicir, o que sería a Igrexa Oriental. E, de feito, en a que aquí vou facer un barrido así rapidiño, pois traigo vos, por exemplo, algunhas das influencias ou das inspiracións que fixeron posible que isto chegara ao Occidente e que se fora como xestando a figura da piedade. Por exemplo, as homilías que en torno ao século VI os sacerdotes de Bizancio ofrecían nos templos, empezaron a pôr o acento no sentido de piadoso e de compaixón da Virxe con respecto ao fillo. E os fieis que escoitaban estas homilías interpretárono como algo tamén, digamos, case persoal, é dicir, esa nai que tivo compaixón e amor polo fillo tamén nos quere e nos coida a nós. É dicir, esa idea da nai intercesora que coida dos fieis e que coida da Igrexa surde tamén nesas homilías en torno ao século VI. Eso en arte tradúcese primeiro en miniaturas, é dicir, en textos miniados, en miniaturas bizantinas, e despois nos famosos iconos bizantinos, que ademais hai diferentes imaxes da Virxe, moi estudadas e coñecidas, e dentre todas elas eu traio sobre todo dúas, o que se chamaba Lamentación ou Pranto sobre Cristo Morto. Non se pode entender aínda como unha piedade, poño vos o carón unha imaxe xa dun icono, pero do século XII, onde podedes ver que se aparece a nai co corpo de Cristo xa descendido da cruz, de feito, Cristo non está apoiado sobre nada, está como levitando, a nai rodea cos seus brazos, está San Xoán tamén chorando, e os pés de Cristo están Nicodemo e Xosé de Arimatea, que tamén van a ser dous personaxes que aparezan moitas veces na piedade, acompañando a piedade. Pero aínda non é a iconografía da piedade. Importante, os monólogos, que eran cancións orientais de estrutura poética, normalmente dentro dunha estrutura tamén do que era a liturxia, pero que os cruzados de Occidente que marcharon a Oriente traían de volta, entonaban eses cantos, e a nai outra vez volva a ter un protagonismo especial nesa figura de intercesor. Precisamente o Stabat Mater tan coñecido do século XIII bebe deses monólogos, bebe desas composicións poéticas, e como sabedes, bueno, é unha composición moi coñecida, con moitísimas versións incluso musicadas, e que se atribúe ao Papa Inocencio III. Esa composición é unha das influencias máis grandes que vai a ter a plástica, non, da piedade como inspiración á hora de plasmar o fillo e a nai. Outra moi importante, a lenda dourada de Jacopo de la Vorágine, que os que somos de Historia da Arte coñecémola moi ben, porque aquí este bispo foi un gran axiógrafo, é dicir, recolleu, recompilou un montón de historias da vida de santos e santas da Igrexa de diferente época,
mesturada un pouco que sería o contexto histórico real de algúns destes santos e santas con aqueles milagres, digamos, o plano máis espiritual ou da fé que se mestura tamén con datos históricos. Entón, os artistas sempre beberon desta fonte a hora de crear as súas imaxes. Moi importante na lenda dourada, que inspira, o sea, de onde colle a fonte Jacopo de la Vorágine? Do Danseo de San Xoán. E dicimos, realmente a piedade non aparece reflectida, a imaxe da piedade non aparece reflectida en ningún dos evanseos, nin nos apócrifos, nin nos canónicos. Entón, por que o evanseo de San Xoán? Porque San Xoán sí que recolle o momento en que María está de pé diante do fillo crucificado, vendo como agoniza. Entón, ese momento que el recolle dunha maneira tamén sintética, pero moi clara, a Jacopo de la Vorágine dalle pé a imaxinar o que ven despois, que a nai non se move dali hasta que baixan o seu fillo e pode abrazalo e darlle ese último abrazo, non? Outras, porque hai moitas, eu collín algunhas, Imitacións de Cristo, non? De Tomás Kempis, outra obra mística que tamén vai a ser de referencia. Meditación sobre a vida de Cristo, aquí durante moito tempo estaba atribuída a San Buenaventura, ou se falase dun pseudo San Buenaventura, quizáis un frade franciscano, hai investigacións que se atreven a poñerlle nome, pero tamén hai unha teoría moi interesante dunha monxa Clarisa, sexa como sexa, é fonte de inspiración. O libro das revelacións de Santa Brígida, que tamén coñeceredes, publicase no 1492, aínda que é previo, ela ten, como sabedes, toda unha serie de visións, en esas visións aparecese en moitas ocasións tanto Xesús como a nai, incidindo nese momento da dor que sinten ante esa separación, non? E, por último, esa conecto cunha obra do museo, que deso veño a falar, San Bernardino de Siena, porque San Bernardino de Siena fai unha comparación, un trasunto, non sei como explicalo, de María no momento en que abraza o seu fillo morto coa María xoven que abraza o meniño no portal de Belén. E precisamente parece que tamén nas natividades a inspiración para codificar a imaxe da piedade é un elemento importante a ter en conta. Por eso vos traio unha epifanía que forma parte da natividade, como ben sabedes, que está aquí no Museo de Pontevedra, é un tímpano de grandes dimensións, pois para que vos fagades unha idea, supera os 2 metros de ancho e ten 1 metro e pico de alto, pertence non a un templo de Pontevedra, pero sí de Vigo, é dicir, moi próximo a nós, pertenceu á antiga colexiata de Santa María, agora temos unha no mesmo lugar onde estiva anterior que de estilo neoclásico. Este tímpano, como vedes, ten unha solución moi curiosa en Galicia, porque non conta unha única historia, conta 2 partidas por unha especie de columna. Podedes ver que a primeira, aquí a man esquerda, é a Anunciación, que ademais un pouco graciosa, porque vemos como para adaptar o espazo a Virxe aparece incluso un pouquiño combada. E despois temos esa epifanía tan bonita, onde están os 3 magos, onde está María co fillo e coa estrela de Belén, que é a que senala un dos reis, non? Entón, esa idea da nai co fillo no regazo, no colo, como diríamos en galego, non? É a mesma idea, pero non no nacemento, senón na morte. Bueno, perdón, que non vos lía o que dicía San Bernardino de Siena. A Virxe cría que retornaran aos días de Belén, imaginou que Xesús dormía e arrolou no seu colo, e o sudario co que o envolveu recordoulle aos cueiros, aos pañales, non? Cos que envolvera a Xesús. Por certo, vedes que está partido porque a igrexa, que era de estilo románico, tivo transformacións tamén no gótico, de feito, o tímpano como tal está catalogado como un retablo gótico, como vedes. Sufriu moito porque houve un accidente no 1813, moi preto da igrexa, no que é o castelo de San Sebastián. Parece que estaban celebrando precisamente a Reconquista, e houve un estalido no polvorín. Entón, bueno, a igrexa pues, sufriu moito, que foi a estructura, e decidiron nun momento en que tampouco había esa conciencia da conservación, pois destruíla, bueno, demolela, perdón, e construir un novo templo. De feito, se a visitan hoxe en día, pois verán que entrando a man dereita hai unha réplica do tímpano que está ali feita a propósito como un detalle, non, con respecto a eles.
Pero todo isto non sería posible tamén se non houvese unha transmisión de ideas, non só polos cruzados, como dicíamos antes, senón tamén pola proliferación das ordes religiosas. É dicir, todas as ordes que van xurdir en torno ao século X, XI, XII, onde o tema mariano e as reflexións en torno a María, non só o fillo, van a ser fundamentais, son importantes. E tamén un cambio na concepción da propia fé. Aquí temos o simbolismo do románico, onde María se representa máis ben como unha raíña, a raíña do ceo, moitas veces dunha maneira moi ríxida, moi pouco emocional, simplemente case como o trono do fillo, non? Ela está nun trono e o trono do fillo, en unha escena similar a de antes, porque volve a ser tamén unha epifanía, non? Pois vemos como hai unha perspectiva xerárquica, ela máis grande que os reis, apenas hai expresión, e iso que o exemplo que traio é dos máis expresivos do románico. Realmente, o mesmo poderíamos decir do Deus, que é Deus omnipotente, todopoderoso, un Deus un pouco case, bueno, que mete medo, diríamos en galego, non? E o fillo, normalmente, a representación máis habitual é o Pantocrátor, é dicir, é un Xesús todopoderoso, pero o Xesús do suizo final. Entón, nun momento de tanta inseguridade, ademais, nese tempo, con guerras e con moitos padecementos, a idea un pouco, o espírito era un espírito un pouco terrorífico, era de temor a Deus, pero desde case, non tanto desde o respeto, senón case desde o medo. E iso vai mudar no estilo gótico, non? Porque muda o pensamento, muda a sociedade, muda a maneira de entender a Deus e de transmitilo. E se muda no concepto de Deus, muda no do fillo e muda tamén no da nai. Por iso, o simbolismo do románico dá lugar ao naturalismo do gótico, que ademais vai se potenciar máis aínda no Renacemento. É un arte novo que responde a unha nova espiritualidade, máis naturalista, dicir, tenta ser máis parecido ao real, non busca só símbolos, senón tamén un achegamento ao natural. Inflúe moito a filosofía de Aristóteles, é dicir, un pensamento alleo á propia religión, pero tamén o pensamento religioso. E poño o exemplo de Francisco de Asís, que todos coñecemos, para ter un peso moi importante no cambio de mentalidade, porque, como sabedes, él estaba moi achegado tamén á defensa do natural, como creación de Dios, á defensa dos propios animais, e o ser humano está no centro. Entón, humanízase a figura, achegase a figura de Deus o ser humano, achegase a figura de Xesús como nesa doble natureza a humana ten un pouco máis de forza, e incluso o corpo, que era como cárcere do espírito, realmente produces unha síntese entre materia e espírito, entre corpo e espírito, e todo isto é un tanto liberador. E pasamos do terror ao amor de Deus, e tamén a unhas figuras, como esta tan bonita que é do museo, tamén agora non está exposta, estaba no edificio Castro Monteagudo, non sei se é o mellor algún de vos a lembra, e sabemos que unha María máis natural, que sorrí, xa non é o trono do fillo, é unha nai cun fillo, que ademais é a que vela pola súa educación, porque vemos que está tamén co libro aberto, o neno medio xogando, quizás está un pouquinho despistado, e vemos que non leva coroa, por levar case non leva nada na cabeza, que para representar a María isto como case un pouco atrevido, non? Se iso mellor un lixeiro velo, como tamén sería habitual na época en que se fixo a imaxe. E ademais tamén se empeza a representar un pouco a virse con roupas da época en que se fai a obra, é dicir, un anacronismo na roupa, pero que no seu tempo achegaría a imaxe e normalizaría un pouco aquelas representacións. Bueno, pois todo isto, ese cambio de mentalidade, ese fluxo de ideas, vai facer que xa no século XIII, no XIV con eclosión, non? Con unha difusión da escena, atopemos imaxes tan bonitas como esta que está de saber, e que tamén está exposta aquí no edificio Castelao, no primeiro andar, no primeiro piso, non? Que a min dame rabia vela desde aquí nunha pantalla cando temos no edificio, pero bueno, estades invitados todas e todos, hoxe ou outro día, porque senón creo que nos dea tempo, a vela en directo. Falarei despois da súa posible procedencia, pero xa vos anuncio que é dun templo ou pertenceu a algún templo importante da cidade. É unha imaxe que, como vedes, de novo ten a María no centro, esa idea que vos marcaba antes de o eixe vertical da cruz, aquí ademais está potenciada pola propia cruz que está detrás de fondo. No eixe vertical está María, e no eixe horizontal, aquí sin máis horizontal,
está o fillo que derrama o seu corpo sobre os xeonllos da nai. Unha nai que, ademais, está abrigada, está franqueada por Xosé de Arimatea á dereita dela, que é o que ten o gorriño así como cónico, e do outro lado Nicodemo, colle a cabeza de Xesús e outro as pernas. Fan como unha especie de paréntese que pecha a composición entre ese triángulo, esa forma que, ademais, está cobixada, como vedes, na parte superior por un arco conopial que é moi habitual neste tipo de composicións, porque é unha escena que o carón ten dous personaxes que son alleos a ese momento. Están aí como testemunhas de que iso aconteceu, incluso pois como evangelizadores ou como persoas que recolleron estas crenzas, non? Pero son doutro tempo. A man esquerda, é dicir, aquí ao lado de Xosé de Arimatea, temos a San Agustín de Hipona, e sabémolo por como vai vestido e polos atributos que o acompañan. Como vedes, leva roupas episcopais, porque foi bispo de Hipona, leva a mitra, leva toda a casulla, leva o báculo, leva un libro, ele tamén escribiu escritos teolóxicos, e leva nos pés, non sei se o podedes apreciar, unha maqueta que é a cidade de Hipona, unha cidade naquel tempo amurallada, que tivo un incendio moi grave no que faleceu precisamente, no que morreu San Agustín e converteuse no símbolo, un dos atributos, dos símbolos que o identifican. Do outro lado, vemos que leva un hábito que como non ten cor, igual non distinguimos, pero é un hábito dominico, porque se trata de San Vicente Ferrer. Non? San Vicente Ferrer, que ademais está nimbado, vemos que está sinalando algo cara arriba, e ademais, debaixo, ten dúas figuras pequeniñas, que sabemos que son mulleres por como van vestidas e porque levan toca no cabelo, non? Que é o que nos está sinalando San Vicente Ferrer? Non sei se podedes distinguir unha figuriña pequena que está sobre unha especie de ménsula con unhas formas aí globulares. Esa figura, que igual non se distingue moi ben polo pequeniña que é, está barbada, está mostrando as marcas da paixón nas súas manciñas, está espida, é unha representación, quizáis, da alma de o Xesús resucitado. Ainda non resucitou, está morto, pero nos está dicindo, case de forma didáctica, que, bueno, os retablos eran eso, tamén eran didáctica, eran pedagogía, axudaban os predicadores tamén a formular as súas ideas, non? E os seus, as súas predicacións, non? Está dicindonos, tranquilos, morreu, pero vai resucitar. Aquí non acaba, non? Está sinalando o que sería esa resurrección de Xesús. E as figuriñas pequenas, quen son? Probablemente as donantes da obra, as doadoras, as que fixeron posible que ese retablo se fixera en granito, que este pedra, a nosa pedra do país, é dunha beleza maravillosa. Como vedes, é un alto relevo, que igual desde aquí non se distingue moi ben, pero nos travesaños da cruz arriba ten un sol e unha lúa que ademais están humanizados, teñen rostro. É moi habitual nos crucifixos desde o século XII que aparezan o sol e a lúa. Normalmente dáselle dúas explicacións. Primeiro, como conta a Biblia, cando Xesús expira e morre, ou en torno ás 3 da tarde, non? É dicir, que tiña que haber unha luz intensa, hai escuridade. Os astros do ceo desaparecen, escuridade. Entón, pode facer alusión a este momento da historia. Pero tamén hai quen di, a mí pareceme moi interesante, que pode facer alusión á doble natureza de Xesús, a divina e a humana. A divina co sol, porque o sol é un astro que resplandece por si mesmo, ten luz natural, e o sol é un signo tamén que se asocia coa luz de Deus. E despois está a lúa, que é un astro fermoso, pero que non ten luz, se non recibe o reflexo do sol. Entón, de alguna maneira, está mostrando a natureza divina e humana, dunha maneira que tamén os que observaban o retablo podían sentirse máis cerca dese Deus. Por qué? Porque estamos feitos a imaxe e semellanza, como di a Biblia, verdade, pero non somos él, evidentemente. Entonces, o propio fillo é un exemplo a ter en conta e que nos permite achegarnos a él. É sobre a procedencia, que supoño que estaredes pensando. E de onde ven? Que dixo que era dun templo de Pontevedra. Bueno, aí vedes un debuxo
unha reconstrucción hipotética de como puido ser a igrexa de San Domingos, do convento de San Domingos de aquí de Pontevedra, non? Está de saber a fachada principal, o que sería a fachada principal, e cara ao fondo está o que sería a nave do transepto, é dicir, a cruza, non? A nave central, e detrás de iso estarían as ábsides que agora son a ruína de San Domingos, o que se conserva. É dicir, que a fachada principal estaría dando cara á avenida de Montero Ríos, non? Onde estaría? Probablemente nunha capela da igrexa, segundo a teoría da doutora Carmen Manso Porto, que na investigación que fixo na súa tese de doutoramento sobre os dominicos en Galicia, o gótico en Galicia, pero concretamente as igrexas dos dominicos, considera que, tendo constancia documental de que existía unha capela dedicada á piedade, é probable que ese retablo estivese nesa capela. Constancia documental que tamén nos fala que nun momento dado se traslada ao claustro do convento. Non sabemos descriptivamente como era ese retablo, pero ela con esa información e tendo en conta que aparece San Vicente Ferrer, que é dominico, considera que encaixa esta posibilidade. De feito, curiosamente, o que é a vida, non? Pois cando a Sociedade Arqueológica de Pontevedra ten o seu museo no que quedaba da ruínas de San Domingos, trouxen esta foto a propósito porque vedes que se está levando a cabo a construcción do Instituto Valle Inclán. Isto permítenos ver o que era un museo da Sociedade Arqueológica, cos miliarios, por exemplo, que se ven aí moi ben. Está lá ao fondo nunha esquiniña, non sei se o vedes, ali está aumentado que non teño o punteiro. Mira. Sí, perdón. Como fan? Aquí. Aquí. Vedes? Aquí. Entre a zona de intermedia entre a capela maior e a capela lateral, estivo exposto. Cando era museo de la Sociedade Arqueológica, ainda non existía un museo de Pontevedra, este retablo, e que gracias a la Sociedade Arqueológica que conservamos, e despois xa como museo de Pontevedra, viña donde non era, perdón, non estou moi posta en utilizar estas cousas, como museo de Pontevedra, pois estivo exposta hasta non fai moito aquí tamén, bueno, na mesma zona, pero bueno, xa máis apañadiño todo o entorno do museo. Pero non é a única hipótese. De feito, se visitades un museo, a que hoxe, digamos, de unha maneira máis consensuada defendemos os técnicos do museo, quizáis unha segunda hipótese que a ubica na igrexa de San Bartolomeu o Bello, que estaría situada, como sabedes, onde hoxe está o Liceo Casino e o teatro principal. A fachada daría o que hoxe o teatro principal, a Rúa Chariño, e o que serían as ábsides estarían cara ao Liceo Casino. Este é un debuxo, un lenzo, unha reconstrucción hipotética, non tampouco podemos considerálo moi fiable, porque non existen nin fotos, nin debuxos que nos digan exactamente como era. Pero sí sabemos que tiña un gran atrio, que o atrio empregábase, como se insinúa aí tamén na pintura, para facer reunións tanto do Consello como por exemplo, dos propios gremios e cofrades, non? Que tiña un cruceiro que hoxe que podemos ver na ruínas de San Domingos, na parte externa no xardín, aínda que original só a cruz, e que toda na contorna, no atrio, na contorna había un gran cemiterio, que ademais arqueolóxicamente tamén está demostrado, non? Que existía. Vemos que aí situou o retablo da piedade fora, nese atrio, nese pórtico, mellor dito, pero realmente a investigadora Teresa Moure Pena, que é a investigación a que nos baseamos, considera que en orixe debeu estar nunha capela que pertenceu a un frade dominico que era natural de Pontevedra, un frade chamábase Frei Rodrigo, e que tiña o enterramento dentro da igrexa. Eso explicaría, por exemplo, a presencia de San Vicente Ferrer. Esa capela co tempo chegou a ser coñecida como a Capela da Piedade, ou seja, que realmente pode ser que estivese aí. De calquera xeito, a feitura da obra é moi boa e tiña que estar nalgúnha igrexa principal da vila. San Bartolomeu o Bello foi a segunda feligresía máis importante da cidade despois de Santa María, e ademais era a igrexa máis antiga, o que pasa que, bueno, derribouse e non se conserva apenas nada, o que se conserva está tamén no Museo de Pontevedra. Tamén de San Bartolomeu o Bello temos esta obra, esta sí podemos dicilo con seguridade,
que é o frontal dun baldaquino, moi habituais no século XV e XVI en toda Galicia, e que representa de novo a piedade. Vou tentar aliserar un poquinho o discurso. Vedes outra vez a María no centro. Aquí Xesús volve a adoitar unha postura máis en diagonal. Volve a aparecer Xosé de Arimatea e Nicodemo, pero a cruz trasládase a un lateral. E non só a cruz, tamén a coroa de espiñas, non? Que podes ver aí perfectamente nun relevo máis baixo, nun relevo máis tosco, pero ben diferenciadas, non? E a man esquerda aparecen outras figuras habituais nestas representacións, como son San Xoán e María Magdalena e María de Betania. Vedes, sen embargo, que unha destas figuras está cortada, probablemente porque cando se desmontou o baldaquino, sufriu por ambos os dous lados. Non? De feito, como non só ser didácticos, intentar que as cousas se entendan, trouxemos un debuxo do que foi o noso mestre, ademais a persoa que levou adiante que os exista un departamento de educación no Museo de Pontevedra. Refírome a José Manuel Castaño García, que no seu interese por dar a coñecer e que a xente entendese cando falamos dun baldaquino a que nos referimos. Moitos de aquí seguramente o sabedes, pero hai outro tipo de público que lle é bastante alleo. Entón, estes eran os modelos de baldaquinos que se facían nese tempo. E os frontais son cada unha das caras que formaban esas estruturas cuadrangulares. Moitos deles, moi numerosos en Galicia, foron despiezados, reubicados, algúns incluso reaproveitados para empedrar rúas, depende un pouquiño da situación de cada templo e da sorte que tivesen. E do lado vedes un debuxo dun dos artistas que tamén foi importante debuxante de la Sociedade Arqueológica de Pontevedra, Alfredo Souto Cuero, é que fixo precisamente un debuxo fermosísimo deste frontal de baldaquino, porque moitas destas pezas están aquí grazas ao labor que fixo esta sociedade, non? Entón, é algo que tamén quería poñer en valor. Bueno, esta obra non é do museo. As que non trouxen do Museo de Pontevedra son moi coñecidas por todos nós, porque son grandes obras da historia da arte de España ou do mundo. E, ademais, quería que as ubicarades, non? É unha obra de Gregorio Fernández, galego de orixe, pero sabedes, o gran mestre da escultura vallisoletana, da escola castelá, do barroco. Esta obra está hoxendía no Museo Nacional de Escultura, pero naceu como un paso profesional. É un paso máis cara a idea da piedade, porque, como vedes, vai evolucionando, non sempre exactamente igual. Aquí, por exemplo, vemos que o Cristo se adoita unha postura diferente á que vimos ata agora. O seu corpo, ademais, está unha parte pendurado da nai, pero outra parte cae sobre unha especie de rocha. Esa rocha non é simplemente unha base que o artista pon, porque sí, ten un significado, como case todo na arte cristiá. Non? É a rocha do monte Gólgota, Calvario, é unha rocha de fortaleza, a pesares deste momento tan duro, tan complexo. É unha nai que está sufrindo, xa non é a de Miguel Anxo, que tiña esta dor contida, non é as que acabamos de ver, que a pesares da dor eran pouco expresivas, e aquí vemos unha nai que mira ao ceo e abre a man, non sabemos se dunha maneira inquisitiva ou probablemente pedindo consolo, non nun momento tan duro. E incorporamos a dous personaxes máis, que tamén poden aparecer, non son dos máis habituais, pero poden aparecer, que son os ladróns, o bo ladrón, que o identificamos sobre todo porque, dunha maneira bastante curiosa, normalmente va o peliño máis cortado, a pose máis armoniosa, dimas, non? E o mal ladrón, pois normalmente ten o pelo máis alborotado, ten unha postura moito máis incómoda, e de feito, a importancia da mirada, do xesto. Dimas mira cara o Señor, cara a Xesús, mentras que o outro revira a mirada, non está orientando a mirada cara a outro lado. Importante que non comentei nada toda agora do código de cores. Por que? Porque eran pezas que non conservan as cores, pero tiveron cores. É dicir, tanto o retablo que vimos en primeira instancia como o frontal do baldaquino probablemente estiveron pintados, que é algo que ás veces non nos entra na idea que temos actualmente, pero, bueno, moitas destas pezas teñen restos de policromía, non estaban pintadas. Aquí a pintura é importante, non a pinta Gregorio Fernández, aquí hai outra persoa, outro artista, que aplica a cor,
Nese cromatismo, bueno, as carnacións de Xesús son increíbles porque conseguir ese efecto dun corpo mórbido, pero que ao mesmo tempo demostre a estrutura ósea, a musculatura, bueno, pois é unha combinación non só da escultura, senón tamén da policromía. Pero a nai, creo que vos fixedes na nai, que hoxe é, como vos dicía, un pouquiño máis protagonista. Esa cor vermella, esa cor azul no manto, ou esa toca branca non son porque sí. O vermello normalmente asóciase ao martirio, ao sangue, pero tamén ao Espírito Santo, que se derrama como lume. E aquí conxúgase ambas as dúas cousas. Ela é a raíña dos mártires, a que máis padece, a que ve morrer a un fillo injustamente, pero que ademais ten a fortaleza, ten o espírito. Entón, a cor vermella no seu hábito ten este significado. O azul, o etéreo, o espiritual. Azul é a auga, azul é o aire, bueno, imaginámolo, non? Tamén a transparencia. Entón, o azul é tamén algo que se relaciona co trascendente, co espírito. Entón, ese hábito azul que tamén vai a manter a Inmaculada vai nesa liña. E a toca branca, pois é a pureza. Ademais, unha muller da súa idade, unha muller casada, unha muller tal, normalmente é que cubriran o cabelo, non? E agora unha obra do museo, unha obra mestra, unha obra moi importante, moi bonita, e dun artista tamén sobresaínte e moitas veces descoñecido, injustamente descoñecido. Gregorio Ferro Requeixo, galego de nacemento, aínda que a súa formación desde os 15 anos é na escola madrileña, é dicir, un pintor madrileño, que ademais se forma na Escola de Belas Artes de San Fernando, que goza do apoio dos reis, foi pintor de cámara de o infante Luís, o irmán de Carlos III, foi coetáneo de Francisco de Goya, e incluso, como comentaba outro día Mateo na súa charla, na Academia de San Fernando, en máis dunha ocasión, supera a Goya en certames e quítalle pois, postos de relevancia. Sen embargo, a figura de Goya chegou a ser tan importante que eclipsou un pouco a outros artistas da súa xeración, que desde fai tempo os historiadores da arte están tentando recuperar e volver a poñer no lugar que lle corresponde. Esta piedade, que ademais é de grandes dimensións, non é del todo unha idea orixinal del, porque Gregorio Ferro Requeixo, dentro da súa señalidade, tiña unha forma de, unha praxis, unha maneira de traballar bastante curiosa, non única, porque compartida con outros artistas, pero en él especialmente interesante e ademais non ocultaba. Chegou a escribir un dietario, que ademais o seu alumnado tamén, porque chegou a ser o director da sección de pintura da Academia de San Fernando e finalmente tamén director xeral, chegou a poñer aí como era el que estudaba os grandes mestres, como traballaba, como facía, e un dos procedimentos era a imitación dos grandes mestres, pero non a copia, senón a versión. Entón, partía do coñecemento dos grandes pintores, tanto españoles como italianos, eu aí puse en Rubens Velázquez, podemos poñer a moitos outros, Tiziano, Correggio, bueno, grandes pintores. E despois versionábaos. E o que fixo con esta obra? Porque esta obra, como vedes que vos poño aí ao final, é dun pintor flamengo moi importante, aínda que en España temos pouca obra del, ten o Prado dúas obras, pero non é moi habitual nas coleccións españolas. Realmente, pois trouxe en vos o modelo, onde podedes ver que, efectivamente, a composición, sobre todo da Virxe e de Cristo, pois é moi similar, pero despois non ten nada que ver. Tamén son obras de épocas distintas, non? Esta é unha obra neoclásica, mentras que a outra pois, é anterior, non? Entón, o espírito tamén da obra é diferente. El prescinde dos anxos choróns, que dito así en galego son un pouquinho raro, pero son os anxos que aparecen co pranto, non chorando. Prescinde deles, quédase coas figuras principais, quédase con ese pau da cruz como eixe rector da composición. María volve a repetir as cores, vedes que están codificadas, e hai moitas pinturas con estas cores, non é que o faga un, non? Está estudado así porque sabemos que foi así. O Cristo está nesta pose tan curiosa onde vemos que hai liñas oblicuas e verticais que se cruzan. E tamén me parece moi interesante, como algo novo que o mellor ata agora non comentamos, o que está nos pés, o que pon nos pés de Cristo. Unha caveira, non sei se o vedes aquí, unha caveira nos pés de Cristo
E ao seu lado tamén a coroa de espiñas e as tenazas, que non se ven moi ben, están xusto ao lado da coroa. Se vindes a ver a obra original, alí ben se ven. Aquí creo que é un problema un pouco da iluminación. A cabeira entre os pés de Cristo, ou normalmente baixo a cruz, pode pensar un, porque é o Gólgota, o Monte Calavera, o Monte Calvario, entón é unha alusión ao propio lugar. Pode ser, pero vai máis alá. Hai unha tradición cristiá que nos di, ou que creen, ou seja, se di que Adán, o primeiro home, está enterrado tamén no Gólgota. É que no lugar onde crucifican a Xesús, debaixo está Adán. E contraponse o Adán que peca e que morre, con novo Adán, o novo home, que trae esperanza e resurrección. E incluso, xa no medievo, é moi frecuente que se represente debaixo unha cabeira, debaixo da cruz e dos pés de Cristo, unha cabeira sobre a que se derrama o sangue de Cristo. Porque nesta tradición dice que é o sangue de Cristo o que chega por unha greta da rocha ao lugar onde está enterrado Adán e o redime. Entón, é moi frecuente que en pintura apareza, en pintura, en escultura, hai cruces, como vos digo, medievais, e que aparece ou unha cabeira, ás veces, é como un esqueleto que está saindo dunha tumba. Non? Pois, nese sentido, a idea vai por aí, para que cando a vexades, sepades por onde veñen as cousas. Bueno, traio este outro Cristo que todos coñecedes como Cristo de Velázquez, verdade, é unha obra moi coñecida, que non los dous podemos darse que cando paseamos polo museo co público xa podemos estar falando de outra cousa que todos nos van a mirar o Cristo. E pásanos igual hasta cos pequenos. A modo da anécdota, outro día estaba con un grupiño de primeiro de educación primaria, estábamos falando dun moble e todos miraban para o Cristo. Entón, digo, que le pasou a ese señor? Porque, bueno, tamén é certo que agora hai moitos nenos que non teñen ese coñecemento que é cultural, que tampouco... Entón, digo, es Jesús, como dicendo, pero ti non sabes o que lle pasou, non? Como estamos facendo unha actividade na que podían debuxar, a maioría foron a pintar a cruz, que foi unha cousa bastante curiosa, decían as profes, é que moitos destes nenos non coñecen, algúns porque tamén a súa cultura ou a súa fe é distinta, pois eles iban ali a pintar a cruz, porque é un cadro magnético, non? O de Velázquez, o noso, é unha copia, ou unha versión, mellor dito, de Gregorio Ferro Requeixo, pero para que vexades a calidade do debuxo. E, bueno, acompañando do debuxo, perdón, do lenzo, acompañando o lenzo, trouxe unha estrofa da poesía que Miguel de Unamuno lle dedica ao Cristo de Velázquez, xo coñecedes un poema moi longo, con varias, moi estruturado, pero outros en esta estrofa a propósito porque explica moi ben ou reflicte moi ben o que vemos no lenzo, que é case como se ese corpo, case como de marfil, este brillando como ao brillo da lúa. E redunda un pouco nesa idea que vos dicía antes desa dobre natureza de Xesús. Xa me estou ponendo nerviosa porque veso que pasa o tempo e non me quero estender. Bueno, outra obra moi linda que temos no museo e que ademais eu escollín, verdade, José, que aí tivemos unha discrepancia porque el quería poñer o Cristo e dicía, no, esta. Bueno, pois é unha obra máis moderna, como vedes, é dun pintor galego tamén moi interesante, Juan Luis López, un artista que ademais ten unha formación aquí, pero tamén ten unha formación fora. El viaxa a Francia, a Italia, hasta tamén por Suiza. Vais empapar de novas tendencias que van refrescar un pouco a arte de Galicia, pero sen renunciar á tradición, sen renunciar a unha certa esencia que é característica en todos os nosos artistas, non? Que ao final, dentro da modernidade, sempre tenden a presentar aquilo que é propio da nosa idiosincrasia galega, non? Temos unha imaxe que seguro que todos que estades aquí coñecedes, por eso poño a foto carón, que é unha imaxe que procesiona a día de hoxe, desde fai tamén varios anos, e que está, ademais, na igrexa, na Basílica de Santa María. Pero, se vos fixades, hai unha incoherencia entre a imaxe da fotografía e a pintura, non? Da que, como vemos, Juan Luis toma a referencia da obra original. Entón, como é que o Cristo ten unha postura diferente? Bueno, ten unha postura diferente porque foi concibida, como vemos na fotografía, a pesar de cabirse
é posterior porque foi sustituída, a original estaba en moi mal estado, e foi sustituída, como vos poño ali, por, no século XIX, por outra, pero que respetou a posición original, non da imaxe. E, sen embargo, no ano 1969, bueno, pois, en xeral, nas procesións de Pontevedra, vaise a facer tronos novos, a modificar un pouquiño toda aquela estrutura da procesión, e, de repente, o trono máis grande que ten a imaxe, o palio que se encarga, parece que aquela figura queda un pouquinho disminuída, pequerrecha, non? Entón, din, ese cambiamos a posición do Cristo. Entón, mudaron a posición do Cristo, como recolle xa o lenzo de Juan Luis, e, efectivamente, a imaxe ten unha estrutura máis ancha, que pode gustarnos máis ou menos, igual non todo o mundo opina así, pero o que era o objetivo, que era que, de alguma maneira, armase máis e pudese ter unha coherencia co que era o trono e o palio que a cubría, neste sentido, sí que se consigue o efecto, non? E, por outra banda, puxen varios exemplos que hai piedades que miran o rostro do fillo, hai piedades que miran o corpo do fillo, maltreito, malferido, e tamén hai piedades que increpan o pai do ceo. Entón, isto non ten un código fixo, non? Pero vai mudando. Outra cousa que me encanta deste lenzo é que todos os personaxes bíblicos son sustituídos, e os santos e santas, por quen? Por paisanos galegos. Paisanos e paisanas, porque aquí hai homes, mulleres, nenos, nenas, xente nova, xente maior. Está Galicia aí representada. Hai que dicir que Juan Luis, aínda que viviu moito tempo fora, non só polas súas viaxes, senón porque traballou moito tempo como docente na Escola de Belas Artes de Barcelona. Ademais, curioso, profesor de composición, que vedes que tiña unha gran facilidade para composicións complexas con moitos personaxes, é de cor, porque as súas obras teñen unha cor importante, non? Cando retorna de Barcelona, vai para a aldea de Cuntis, onde el vivía, fica ali, é dicir, tiña un vínculo coa terra e coa xente de Galicia que tamén se nota na súa producción artística. E comentaba outro día Mateo, que eu non o sabía, que a paisaxe, que vemos que a paisaxe galega, sen dúbida, é dunha zona de Cuntis, precisamente, é dicir, que é un apunte do natural, do entorno do que, no que o pintor se move. Eses ceos son galegos, esas montañas curvas son galegas, e o marco, o escenario para que ele escolle para presentar a piedade, como se estivera en Santa María, porque fixadevos que está como no seu altar, co seu floreiro, co seus candeleros, pero, sen embargo, descontextualizada. O lugar sacro aquí é Galicia, e as súas xentes son Nicodemo, que colle os pés, que é un labrego, e aquí Xosé de Arimatea é unha muller que está do outro lado, e despois aquelas podían ser as Tres Marías, ou podían ser que nos quiséramos imaginar. Esa, para ir rematando, que non me quero pasar da hora, aquí no museo casi imposible falar de calquera cousa e non meter a Castelao. Ás veces teño medo que a xente xa se aburra de tanto Castelao, pero que neste caso non podíamos non traelo, porque Castelao, que era un home de fé, un home cristiá, isto é algo que tiña tamén o seu lado crítico, todos coñecemos debuxos nos que fai críticas, ás veces un pouco ácidas, a determinadas cousas da Igrexa, pero era un home de fé. E Castelao, ademais, foi un gran artista, un gran investigador e un gran defensor daquilo que nos fai singulares, ni mellores nin peores, pero singulares, que nos fai galegos, non? E distintos. Entón, no traballo que realiza sobre os cruceiros e cruces de pedra, tanto en Galiza como en Bretaña, onde vai pasar 4 meses estudiando as cruces e os cruceiros da Bretaña francesa, a Virxe da Piedade é un elemento fundamental, porque todos coñecemos cruceiros galegos, onde por un lado está Xesús, está Cristo, e por outro lado está a Piedade. Entón, hai 3 fitos importantes, isto recollo dun digamos, son 3 fitos que Carlos Valle, o anterior director do Museo de Pontevedra, recalca e que me fixo pensar que, vamos, ten toda a razón a hora de dicir, nestas 3 datas, Castelao marca esa relación tan estreita co estudo dos cruceiros en Galicia. O primeiro, cando se publica o álbum de Bretaña, el viaxa no 29, despois da morte do seu fillo,
Viaxa el coa súa dona Virxinia Pereira, que está a padecer o mesmo que padeceu a nai de Xesús, senón o mesmo moi parecido. De feito, sufriu moito e por isto que dende entón Castelao leva a Virxinia Pereira sempre alá onde el vai para facer que entre os dous sexa soportable a perda do único fillo que tiveron. E nesa viaxe a Bretaña, que bueno, a foto que vedes ali pois, é desta viaxe, hai bastantes fotografías dos dous, publica este primeiro libro onde tamén aparecen as piedades que se recollen nos cruceiros de Bretaña. A segunda data, 25 de xullo de 1934, ingresa como membro de número na Real Academia Galega e o seu discurso vai a ser As cruces de pedra na Galiza. É como un preludio do que vai a ser a súa obra monumental sobre os cruceiros, que se vai a publicar, é a única obra que se publica xa falecido Castelao e que chega a firmar pois un prego que se saca uns meses antes, bueno, unhas semanas antes, para unha edición especial que poda levar a firma do autor, pero ele xa non chega a ver a publicación definitiva das Cruces de Pedra. E para que todo este rollo que vos boto? Para que vexades que nese álbum, aparte, bueno, traio vos a portada, fai un montón de debuxos de cruceiros, algúns, por desgraza, xa non existen, outros están reubicados, e aínda a día de hoxe foi un traballo pioneiro e a día de hoxe segue ser unha obra de referencia para calquera que quera chegarse ao estudo dos cruceiros en Galicia. Pero o que me interesa aquí destacar é a reflexión que el fai das piedades dos cruceiros galegos. Porque, poño vos a continuación, el nos estudos que fai, fixadevos, por exemplo, no primeiro que vemos aquí á esquerda, este cruceiro de Arcade, esta piedade, como é ese Cristo? Como un neno. Hasta son paveros, incluso, algúns deles, non? Dentro desa traxedia que están a representar. Por que? Hai unha cuestión técnica, a dificultade de traballar en granito nun espazo tan limitado, unha composición tan complexa, que sabemos que normalmente era piramidal. Pero que explicación lle dá Castelao con esa maneira de ser tan galega, non? Di, os nosos canteiros, deixándose levar polo sentimento, non podían imaginar un home no colo da nai. Para os artistas canteiros, Xesucristo sempre é pequeno, sempre é neno, porque é o fillo, e os fillos sempre somos pequenos, no colo das nosas nais. Isto non vos recorda o que dicía San Bernardino. É dicir, el chegou a esa conclusión, non sei se coñecía ou non o que dixera San Bernardino, era un home culto, tiña unha gran biblioteca, e, bueno, coñecía tamén literatura mística, pero non nos consta se coñecía o que dicía San Bernardino. De calquera maneira, está a facer un comentario bastante similar. Pero vai máis alá, nun contexto diferente, desacralizado, Castelao volve a tomar como referencia a piedade, pero nun tema devastador como foi a guerra fratricida. Se calquera guerra é terrible, a guerra entre irmáns é moito máis difícil todavía de comprender, non? En ese momento en que él, como sabedes tamén político, republicano, toma partido e defende uns ideais, nunha serie de álbumes, tres álbumes de guerra que realiza, diríamos como propaganda republicana, non? Abertamente esta idea. Emprega tamén a idea da nai e a perda do fillo. No segundo álbum de guerra, que é Atila en Galicia, puse en primeiro este, porque, bueno, o outro, como vedes, achegase máis a imaxe da piedade, pero aquí poderíamos ver ben a unha nai come niño no colo. Pero di, mataronlle un fillo. Que pasou? Esta nai toleou, perdeu o sentido. E ten no colo un trozo de madeira, un leño, pensando, arrolando, pensando que o neno que morreu, un neno que ben podía ser un home feito e dereito, non? Pero que ela ve como seu neno. E no outro di, esta dor non se cura con resignación, e do primeiro álbum Galicia Mártir, non? E aquí claramente Castelao, como vedes, bo coñecedor da piedade e da piedade dos nosos cruceiros, fai un trasunto desa idea da nai que padece a dor dun fillo novo tamén, adulto pero novo, coas feridas dunha situación pois inxusta probablemente, pero fora do que sería o ámbito cristián. E incluso sustitúe o que serían as armas de Cristi pois por un fouciño, porque ben podía ser tamén un neno, un mozo labrego, ou tamén pode ter unha connotación política, tamén é certo, non? De calquera xeito, trouxe un pouco a colación para ver como
as piedades trascenden ás veces o marco religioso para chegar a outro tipo de mensaxe, non? Esa, para rematar, dicirvos que non vos trouxen todas as piedades que hai no museo. Hai moitísimas, só se temos en conta que xa na colección da Cibechería, nos acibeches de Compostela, tamén as piedades son un tema moi recurrente, non só os santiagos, as cunchas, as figas, non. As piedades son un tema importante, porque o fiel síntese querido, síntese protexido, apela a nai para que interceda e para que o coide. E vemos que tamén no acibeche, pola dificultade do material, que tamén é duro e resulta complexo traballar unha composición como é unha piedade, tamén as solucións ás veces son un tanto curiosas, como este Cristo que vedes aí, que o pobre case non ten un corpo, está absolutamente pegadiño ao corpo da nai. Temos pinturas sobre táboa que estaban no Castro Monteagudo e que están á espera da apertura dos edificios, aínda que o mellor tamén, pois, Santa Clara agora pode ser un lugar adecuado tamén para a exposición destas obras. A colección de gravados, que é maravillosa no museo, gravados de diferentes épocas, tamén a piedade está representada. Nos debuxos de Castelao, eu trouxe algún exemplo, pero se visitades a sala Castelao, son moitos os cruceiros e as piedades que Castelao debuxa, e incluso debuxos tamén de Luís Pintos Fonseca, que tamén van un pouquiño na liña dos de Castelao. E remato, pois facendo case como unha chamada a todas esas mulleres e homes, porque aquí tocou a nai, pero o sentimento dun pai ante a perda é similar, por non decir igual, ante esas mortes todavía inxustas que acontecen todos os días no noso mundo, porque segue habendo moitos cristos e moitas nais e pais que choran a morte inxusta dos fillos, e dentro desa poesía, desas homilías e de toda esa literatura que hai en torno á piedade, collín este fragmento que me parece realmente precioso, non? Levei ao meu doce bebé no ventre e despois morrera. Asomeime de novo, pero sentín a súa voz. Entón o meu corazón estremeceuse e polas lesións mortais causadas rompeuse en mil pedazos. Moitas grazas. Muchísimas gracias, Paula, por esta más que brillante conferencia. Ahora, si alguien desea hacer alguna pregunta o algún comentario, si lo quieren hacer, levante la mano y mi compañero ya les acerca el micrófono. Efectivamente. Bueno, antes de nada, enhorabuena. Muy didáctica, muy clara, muy expresiva y que se entiende perfectamente. Pero es que una de las representaciones de Jesús en el Calvario está el supedáneo. Y efectivamente, Jesús no tenía tres clavos, tenía cuatro, porque si no el cuerpo se rompía. Y ese es un detalle importante, me parece a mí. Gracias. Bueno, efectivamente, na arte hai unha etapa na que se representa con catro clavos ou cravos e outra na que se representa con tres. Entón, dependendo un pouquiño de que imaxe estemos a ver, de que época é esa, pode aparecer con tres ou con catro. De feito, Francisco Pacheco fai unha que foi censor da Inquisición do que sería as representacións artísticas cristiás, fai alusión a este tema e rechazaban aquelas pinturas que non cumplían a norma, que agora non lembro se era o Cristo de tres ou de catro, non recordo agora mesmo, pero sí que é certo que incluso hai manuais de pintura como este que lle digo de Francisco Pacheco que pois nunha época na que sobre todo coa contrarreforma, non? Unha reacción da Igrexa Católica á reforma protestante codifícase moito as imaxes e hai que ter en conta que os artistas poucas veces facían o que querían, que agora é unha idea que temos, o artista ten que ser libre, ten que ser creativo, ten que facer o que lle naza. Pero eso na historia da arte, os que estudiamos historia da arte sabemos que na maior parte da historia da arte non foi así. Estaban sempre acotados a unha época, a unha moda, a unhas directrices. En o tema da arte cristiá, normalmente, hai uns programas que na maioría dos casos non son dos artistas, son dun clérigo ou dunha persoa preparada que dicta o que quere como quere. E no caso dos cravos ten razón. Eu non sei se foron tres ou catro en realidade, pero sí que hai estudos
digamos, históricos, donde se di, pois, que, por exemplo, moitas veces o normal é que presentemos as feridas aquí na man, e hai quen di, falo de médicos e de investigacións históricas, no que di que os crucificados moitas veces levaban os cravos aquí para poder soportar o peso. Entón, eu realmente non sei cal foi a situación real, pero sí que é certo que ás veces aparece con tres cravos e outras veces con catro. Eso é correcto. E graciñas. ¿Alguna otra pregunta? Bueno, a mí me gustaría incidir en un par de cuestiones que comentó Paula. Y la primera es esa preciosísima frase que nos dejó San Bernardino de Siena y que recordarás que descubrimos cuando en el año 2013 preparamos esas visitas dedicadas a la quinta angustia. Es una frase que yo descubrí preparándola contigo y desde entonces es que me quedó grabada a fuego, porque es una ternura inmensa. Y la otra cosa que me gustaría también comentar, tú bien sabes cuál es mi escultor favorito, quienes no lo sepáis, bueno, pues yo desde siempre he sentido una enorme debilidad por la obra de Gregorio Fernández y su Piedad, que pues nos enseñó antes Paula, una imagen concebida como paso procesional, ya hace años que no procesiona, se puede ver en el Museo Nacional de Escultura de Valladolid. Me parece una obra tremenda, de un impacto. Es que verle la expresión del rostro a esa Virgen María, mirando al cielo, no se sabe si está reclamando algo o pidiendo consuelo, pero es un rostro de dolor desgarrado. Y una cosa que comentabas de Gregorio Fernández es que él era un grandísimo escultor, pero sus esculturas nunca las pintó él. Él contó con un policromador, un pintor que se llamaba Valentín Díaz, y el tándem que hicieron ahí fue increíble. Porque incluso, por ejemplo, en las imágenes de Cristo yacente, que tal y como las conocemos a día de hoy, solamente el cuerpo de Cristo descansando sobre un colchón, esa iconografía, esa imagen de Cristo yacente, solo la crea Gregorio Fernández en el siglo de oro. Pues cuando te fijas en las llagas y en las heridas, sobre todo en los codos, en el costado, pues Valentín Díaz, primero, lógicamente, Gregorio tallaba y luego Valentín, cuando empezaba su trabajo, para enfatizar más esas heridas y dar la sensación de que la piel sale hacia afuera, recurría mucho a utilizar, a pegar corcho. Luego, lógicamente, todo eso, el estucado, exactamente, tela de saco, para darle más realismo a esas heridas. Y nada más, agradecerte muchísimo. Sí, sí. Nada, que xa que está falando. Lembreime que non vos dixen unha cousa. Foi paso procesional, que sí que o puña aí. Fai tempo xa que está no Museo de Valladolid, pero non está completo, porque a cofradía que a procesionaba quedouse con dúas imaxes do paso, unha María Magdalena e un San Xoán, é dicir, estaban Dimas, Gestas, Xesús María, María Magdalena e San Xoán. Entón, as outras dúas imaxes seguen procesionando. E despois unha cousa curiosa, que isto é moi polémico, pero xa como estamos con xente que ademais compartides o cariño polos museos e pola Semana Santa, o Museo de Valladolid é un caso bastante raro no sentido de que deixa que na Semana Santa procesionen moitas das obras que durante o ano están expostas no museo. Algo que, para o criterio das persoas que traballan nos museos, normalmente non é moi aceptable, porque cada vez que saen, padecen, desde o punto de vista da conservación. Pero claro, aquí está o conflicto, aí está o debate aberto de son obras que foron feitas para emocionar, para invitar a devoción, a oración. Entón, ata que punto debe primar a conservación fronte a función que tiñan, non? Entón, aquí nos estamos co corazón un pouco dividido. Evidentemente, como técnicos de museo, nos parece importantísima a conservación, pero tamén entendemos que ese plano espiritual ou a función que realmente teñen as obras tamén hai que respetalo, ¿no? Entón, aí, bueno, pues, é un caso bastante curioso porque dúas pezas seguen procesionando, pero o paso como tal non está completo. Bueno, sí, claro. Temos micrófono por aí. Pois preguntades, eu non sei, digo que non sei, digo a verdade, non vou mentir. Ou se queredes aportar algo, anda que non se xa unha pregunta. É unha pregunta para los dos.
Es un caso hipotético. Supongamos que la imagen que tenemos en Santa María quisiéramos restaurarla y tenemos documentación de cómo era antes. Desde vuestro punto de vista, ¿qué sería conveniente? ¿Que se recuperara la posición del Cristo antigua, que se mantuviera como está ahora? Bueno, ¿qué opináis? Pregunta difícil. Eso es más fácil responder a la cuadratura del círculo que a la pregunta que acabas de hacer. A ver, por un lado, lógicamente, está más que documentada cómo era la imagen originalmente. Todos sabemos también el momento en el que se hizo el cambio, que fue en los años 60. Y se hizo con un fin, debido a que la imagen no es de escala 1:1, cuando la cofradía de nuestro Padre Jesús del Silencio construye el nuevo trono de palio, que es un trono enorme. Claro, la Virgen en su posición original quedaba un poquito pequeñita. La idea de una modificación de la posición de la imagen de Cristo para que, bueno, tuviese la sensación de mayor tamaño, que cubriese más el espacio. Por un lado, yo te diría que sí, porque no es inventarse algo, es restaurar y reintegrar una imagen a su estado original. Por otro lado, bueno, pues ya son tantos años viéndola en esa posición que en vez de mirar al rostro de su hijo le mira para las rodillas. Pues claro, es que ya se nos haría raro. Esta es una respuesta muy galega. Que... Pero así también me libro. A ver, personalmente, igual xa me meto en camisas de 11 varas, pero penso que como a Virxe xa non é a original tampouco da propia escultura, a función principal é procesionar, non é só a imaxe, é o conxunto da imaxe, non me parece tan grave que non recupere neste caso concreto a posición original, pero sí que me parece importante que se sepa, é dicir, esa labor de dar a coñecer, e incluso de que como é algo que é dos fieis, que da parroquia, dos seus feligreses, que incluso pode sentir esa voz de decidir, bueno, pois agora que sabemos isto, preferimos isto ou preferimos outro. Pero desde a perspectiva técnica ou histórica, creo que o importante é documentar eso, que se coñeza, pero neste caso non me parece tan grave volver a ou non a recuperar a... Se fora a verse original, pois o mellor nese caso xa o conxunto salvagardarlo sería importante. Pero aquí xa hai modificacións, hai cambios. Ademais, os pasos procesionais, como acabamos de ver, normalmente están vivos, poden mudar, poñenlle peluca, quítanlle peluca, poñenlle isto, este vestido, esta... Non é como outro tipo de arte, no que sí, o mellor somos máis conservacionistas e máis rigurosos. Pero, bueno, é unha opinión, entendo que xa xente que o mellor prefira que se recupere por ese espírito histórico, e outros que o mellor están afeitos a vela así procesionar e de repente din, pero que pasou con isto, que menguou, porque sí que a sensación que pode dar é que se fai máis pequeniña. Pero bueno, tamén unha resposta un pouco galega. Bueno, moitas gracias. Ah, mira, anímanse, mira que ven. Mentras non nos boten do museo, xa non queda moito. Na maioría das imaxes que vimos escultura de tal, a Virxen mira preponderantemente para os pés. Entón, por certo, é porque están representadas esas pinturas, esas esculturas mirando a Virxen hacia os pés, non a cara. Sí. Gracias. Hai de todo, dicía, porque eu trouxe moi pouquiñas. Sí. Trouxen as que hai no museo e dous ou tres representativas que todos coñecedes, non? Que me servían tamén para encher baleiros, porque non temos obras de todo os períodos históricos. De feito, tamén saltei o que sería o século pues, 19, principios do 20, porque tamén é verdade que baixa a imaxinería religiosa, hai un laicismo maior na sociedade, hai menos encargos de obras religiosas, repítense modelos. Entón, bueno, aí sí que había un baleiro. Pero hai obras, hai moitas obras, moitas piedades que miran o rostro do fillo. Hai moitas. Hai as que miran o rostro, hai moitas que miran efectivamente o corpo como case, pero que te fixeron, meu pobre, non? Diría eu, que te fixeron. Entón, é a mirada como unha mirada que, ainda que este nos pés ou no ventre, imaginamos que percorreu o corpo do fillo, non? Desde o rostro, que é o espello da alma,
hasta todo o corpo. E despois hai moitas piedades que miran o ceo tamén, moitas, porque increpan o pai. Non podemos darlle esa doble lectura que vos comentaba antes, de, pero isto era necesario. O sea, realmente pode ser unha pregunta da nai como nese momento de sufrimento ou unha visión que sería máis cristiá de unha muller forte que comprende o que acaba de acontecer e que o que pide consolo para soportar ese sufrimento. Entonces, esas dúas versións, que non é o que diga eu, que están recollidas por diferentes interpretacións, non? Pero é que son moi humanas, que ambas as dúas poderían ser aplicables a María ou a calquera nai, pois fan que todavía este tema se xa máis complexo, porque se for un caso raro de que este mirando para atrás, diríamos, por favor, dadella volta xa. Pero como hai un pouco de todo, pois non... Vamos, eu entereime cando, a través do estudo da investigación de José, porque Mateo e José traballan sobre a Semana Santa Pontevedresa. Eu non falei tanto da Semana Santa en Pontevedra como das obras que temos no museo, que é ao que realmente me dedico, non? Pero eles que traballan sobre iso, foron os que me deron a coñecer coas súas investigacións que había este cambio, eu descoñecía. Entonces, a mí non me extrañaba que mirase cara a outro lado. Como historiadora, non me extrañaba. Entonces, aí está tamén o problema, non? Bueno, ademais de felicitarte, Paula, eu quería aportar un dato por se alguén lle interesa. Juan Luis López viviu en Cuntis, na estrada, vai a redundancia, que leva da vila de Cuntis á estrada. Á dereita, unha das primeiras casas que hai no lugar de Añada. Pois se alguén quere ubicar a escena e ir ali a ver onde están os montes, pararemos un día a verla. Sí, bueno, eu non sabía que era unha paisaxe de Cuntis, sabía que viviran Cuntis, bueno, pero foi Mateo, non sei se anda por aquí, se ti sabes algo máis, porque Mateo comentou un outro día e dixen, ostra, pois este dato, José tampouco coñecía, non sei se ti tes... É unha hipótese. Ah, vale, non o sabemos con seguridade. Pero bueno, é un traballo que se pode facer, porque de feito con Castelao, José Manuel Castaño, que citaba antes, non? Tenlo feito con obras de Castelao, de irse á estrada, de irse a Rianxo, de ver nos debuxos de Castelao donde el toma apuntamentos de lugares concretos e identificalos, non? Entonces, isto mesmo se podería facer perfectamente con Juan Luis. Agora, paisaxe galega é, pero sen dúbida. Sí, é un ceo tormentoso e chuvioso. Sí, eu non vexo un monte non nos arredores como do Cadro. E que tires de Cuntis e sabes... Non o identificas, bueno, é unha hipótese, o mellor non é unha paisaxe galega, tampouco pasa nada, se non é a de Cuntis. Alguna preguntinha máis, ou se queredes contar como José Fuentes alguna outra cousa, non? Bueno, pois eu quero agradecervos a vosa atención, a vosa paciencia, é un tema duro, porque ainda que é fermoso, ao mesmo tempo que fermoso é... difícil de digerir, bueno, pois nada, moitas grazas e quedades todos invitados e invitadas a vir a ver as obras en directo, que vos digo que ganan moito máis que proxectadas aquí na pantalla. Vale, gracias. Bueno, e ya para terminar, darles las gracias a todas y a todos por su asistencia y emplazarles el próximo jueves, día 21, a las 7:30 de la tarde, para la tercera y última conferencia de este ciclo que hemos organizado sobre la Semana Santa. Muchísimas gracias y buenas tardes.